Ribadumia volve rexistrar irregularidades nos recibos do consumo da auga. O Partido Popular denunciou esta mañá que os veciños están a recibir facturas desproporcionadas correspondentes ao período do 2017. E o problema é que os recibos do ano 17 volven a chegar, pois no caso de xente que vive nun piso con importes de 300 euros, cando normal serían 80-90 euros, e no caso de algunhas casas temos xa recibos na nosa man con importes de ata 3.000 euros, cando normal pois serían entre 200 ou 250 euros nunha casa que teñan xardín para regar. O desaxuste remontase ao ano 2015. Dese período e por un erro o Concello emitirá recibos de consumo cero. Esta situación corrixiu no ano 2016, enviando facturas moi elevadas que incluían o consumo dos 2 anos pendentes. Tempo despois, o Concello decidiu devolver eses recibos. Que non ten sentido é que o Concello emita un recibos do ano 2017 sin ter clarificado os recibos do ano 2015 e do 2016. E as dúdas tamén que teñen os veciños é cal foi a referencia que tomaron da lectura para emitirlle o recibo do ano 2017 cando non teñen a lectura nin do ano 2015 nin do ano 2016. Entonces, eu creo que este é un despropósito do propio Concello. Ata agora, pois, botoulle a culpa a Oral, excusouse en Oral, pero, bueno, agora mesmo a xestión é do Concello de Ribadumia. Nese momento, o desaxuste afectará ao redor de 600 fogares das parroquias de Barrantes e Sisán. Tras recibir as primeiras queixas, os populares piden aos veciños que revisen os consumos. Está a xerar unha grande preocupación na veciñanza, sobre todo aqueles que teñen domiciliado o seu recibo nas súas contas bancarias e viron como lle apareceron uns importes, unha vez máis, altamente desproporcionados e que non corresponden para nada co consumo de auga real que están a facer. A formación anima aos que atopen irregularidades nos seus cobros a que recurran ao Concello para presentar reclamacións ante estes desaxustes.